Saúdos, estamos en Pontevedra, benvidos ao resumo do Campeonato de Galicia Elite Sub-23, unha cita que este ano estrenaba formato puntuable para o ranking da Federación Española de Ciclismo, na que se poñían en xogo dous títulos, a coroa Elite e a coroa Sub-23 autonómica. Os 7 conxuntos galegos da categoría amateur que se deron cita en Pontevedra e ademais, debido ao cambio de formato, tamén podían participar este ano os corredores de equipos galegos que son de fora de Galicia e formacións de fora da autonomía. Na liña de saída, a concellera de Deportes, Anxo Ribeiro, acompañada polo presidente da Federación Galega de Ciclismo e polo vicepresidente, e todo preparado para comezar os 131 kilómetros de percorrido que ian levar os corredores polas estradas da provincia de Pontevedra, un trazado no que a clave ia ser a ascensión ao Alto da Escusa. Iván Raña, lucindo as cores do conxunto Cambre Renault Caeiro nesta saída neutralizada polas rúas de Pontevedra en dirección a Marín. Os kilómetros da proba que ian ser pola comarca do Morrazo. Respecto á temporada pasada, defendía o título acadado no 2016 o corredor do Código Atlántico Vicente Alló en Elite, mentres que o Sub-23 Samuel Blanco non podía participar nesta proba despois de dar o salto á categoría profesional no ciclismo luso. Primeiros movementos cos corredores que exercían de anfitrións, os dos supermercados Freud de Pontevedra, e o ataque inicial desta dupla de dous ciclistas do Cortizo a Nova de Padrón. Os equipos que buscaban meter corredores nestes grupos para unha carreira que ia ser moi táctica, pero que ia resultar absolutamente espectacular. Unha proba que se ia decidir na subida a Escusa, entrando en Bueu, os intentos constantes de escapada, e ningún deles conseguía fructificar, pero non ia tardar moito en consolidarse un que ia ser o bo. Echando este grupo, vemos o corredor do Cortizo a Nova, Iván José Prieto, a Miguel Gómez do Supermercados Freud, e o ataque de Samuel Rodríguez, o ciclista pontarián, o que respondía a un corredor do Cuota Asturiano. Desta primeira escapada ia sair a fuga, que ia marcar o primeiro treito da proba. Os corredores do Cuota Construcciones Paulino moi activos, e por detrás no pelotón controlaban os representantes do Código Atlántico. E aquí está a escapada que se ia formar de 16 corredores, con 3 representantes dos Rías Baixas, 3 dos Supermercados Freud, 3 do Cuota Construcciones Paulino, 2 do Cortizo a Nova, 2 do Espol Porriño, 1 do Deputación de León, 1 do Código Atlántico e 1 do Cambre Renault Caeiro. Dando do grupo o dorsal 16 do Supermercados Freud, Ismael Félix Barba, entrando relevo Samuel Rodríguez. A carreira que se achegaba a Moaña, e a escapada que se ia consolidando por detrás no pelotón. Os corredores dirixidos por Suso Blanco Villar, os do Cortizo a Nova, que intentaban marcar o ritmo. Paso por Vilaboa da carreira, a fuga que pouco a pouco ia ir aumentando a súa vantaxe. E aquí os temos entrando na localidade de Arcade con Diego Tirilonte, o ciclista dos Rías Baixas, movéndose. Era difícil o entendemento nunha fuga con tantos equipos representados. Saltaban dos corredores, Alexander Piateski do Cuota Construcciones Paulino e Marcos Méndez do Deputación de León, que ian abrir oco cando a carreira buscaba Soutomayor. Recibía indicacións Samuel Rodríguez do Cortizo a Nova e pasaba o ataque o corredor que rodaba no grupo xunto ao seu compañeiro Paulo Silva. Na escapada vemos a Pedro Merino, o corredor manchego do Supermercados Freud, un dos grandes favoritos, e o seu compañeiro Ismael Félix Barba, sempre marcando ritmo. Neutralizado o corredor que facía de ponte, Samuel Rodríguez, continuaban en cabeza de carreira Méndez e Piasecki, os dous corredores de conxuntos de fora de Galicia, do Deputación de León e do Cuota Construcciones Paulino Asturiano. Bo entendemento entre eles, e por detrás o ritmo de Ismael Félix, dándose unha auténtica paliza, levando a súa roda o corredor do Cambre Renault Caeiro, Óscar Justo, e o do Concello do Porriño Espol, Anxo Lorenzo. 2 minutos 40 segundos
era vantaxe dos fugados respecto ao pelotón nesta altura da carreira, na que a Ismael Félix aínda lle quedaba gas para ir marcando o ritmo nun grupo que pechaba Iván Vidal. Problemas mecánicos para Roberto Mediero do Club Ciclista Rías Baixas, unha avería que o ia descolgar definitivamente da fuga. Estaban a piques de producirse movimentos importantes na carreira. Marcos Serrano falando co seu pupilo, con Diego Tirilonte e o corredor cántabro que pasaba o ataque. Eran capturados Piasecki e Méndez, e a cabeza de carreira convertíase o ciclista dos Rías Baixas, Diego Tirilonte, campeón de España no ano 2015 de contrarreloxo. O movimento táctico do equipo de Nigrán non alteraba a fuga, con Ismael Félix marcando o ritmo, e por detrás isto é o pelotón, o Rías Baixas, que tamén se poñía a tirar para reducir a diferencia da escapada. No gran grupo atopamos a un especialista en ciclocross como Mauro González, que se anotou a esta proba, e a un triatleta que o foi todo na súa modalidade como Iván Raña. A carreira descendendo en dirección a Pontevedra, por onde se faría un paso previo ao da chegada. A cabeza do pelotón tomaba o relevo e asumía a persecución o Cortizo Nova por medio do seu corredor Marc Sánchez, que ia ir pouco a pouco reducindo as diferenzas e dando caza a ciclistas que se ian quedando da fuga. Ismael Félix Barba tirando por diante e por detrás Marc Sánchez vaciándose a prol dos seus compañeiros Pedro Gregory e Asier Estevez, os xefes de fila do Padronés. Pasando por diante de Pontevedra e abrindo a proba, continuaba rodando Diego Tirilonte na búsqueda da subida da Escusa. Dos Rías Baixas facendo unha tarefa de desgaste, recibindo os ánimos dentro do coche do equipo de Marcos Serrano. Cabalgada en solitario de Tirilonte, que estaba a piques de chegar a súa fin nas primeiras ramplas da Escusa. Desde atrás conectaran algúns corredores que se integraran na escapada, e a demarrase de Pedro Merino, o ciclista dos Supermercados Freud, o manchego, que se levaba a súa roda a Pedro Gregory e a Willen do Rías Baixas. Este era Jesús Nanclares, tamén do conxunto de Nigrán, que intentaba conectar co terceto de cabeza, pero marchábanse os tres corredores elite, Willen Jacobus do Rías Baixas, Pedro Gregory do Cortizo Nova e Pedro Merino dos Supermercados Freud, tensando a corda nesta ascensión de 7 kilómetros con treitos tan duros como este, no que se chega a alcanzar o 15% de desnivel. Sufría o sudafricano Willen Jacobus, resistía momentáneamente Pedro Gregory, pero aquí vai sair, vai cambiar o ritmo Pedro Merino, o ciclista dos Supermercados Freud, nas ramplas máis duras da Escusa, demostrando as súas cualidades como escalador e índose na búsqueda do cumio que estaba situado a 23 kilómetros da chegada da liña de meta de Pontevedra. A ascensión a Castrove, con Pedro Merino rodando con moitísima axilidade, mentres que por detrás o sudafricano Willen Jacobus superaba a Pedro Gregory e situábase segundo. Pedro Merino en cabeza de carreira, chegou a contar cunha diferencia de 40 segundos, pero o sudafricano folle recurtando e tiña a vista o corredor dos Supermercados Freud. Terceto perseguidor con Diego Fernández do Quota Construcciones Paulino, Pedro Gregory e Jesús Nanclares do Club Ciclista Rías Baixas, mentres que na loita por ser o primeiro galego elite arrancaba seguindo a Roberto Méndez Martín Lestido Padronés, levábase con el a Asier Estevez, e tamén estaba a pugna por ser o primeiro sub-23. Aquí temos a ese cuarteto con Lestido dorsal 14 do Supermercados Freud e 85 Asier Estevez do Cortizo Nova. O terceto do que tiraba Jesús Nanclares estaba xusto por detrás de Willen Jacobus, que nas ramplas da Escusa, despois de pasar unha crise inicial, ia crecendo, mentres que Merino, que continuaba a bo ritmo, vía como o sudafricano cada vez estaba máis preto. Pasaba polo cumio da Escusa a 23 kilómetros para a liña de meta. O manchego Pedro Merino, o corredor elite, e lanzábase a tumba aberta na súa persecución o sudafricano Willen Jacobus, que se estreaba nesta carreira co Club Ciclista Rías Baixas. E aí temos ese descenso no que ia tardar pouco en botarlle a luva a Pedro Merino, e unha vez que alcanzaba o corredor manchego dos Supermercados Freud, arrancáballe, quería marcharse en solitario
Willem Jacobus na búsqueda da liña de meta de Pontevedra. Sufría, tiña que apertar os dentes Merino para non perder a roda. E unha vez que ya colleu, a colaboración entre os dous, que contaban con máis de medio minuto de vantaxe respecto aos seus perseguidores. A carreira que regresaba por Samieira, por Pollo, cara a liña de meta na capital da provincia, en Pontevedra. O pulso destes dous corredores, cos 6 perseguidores, o paso por Conbarro con Diego Fernández do Cuota Construcciones Paulino, marcando ritmo por diante de Aser Estévez do Cortizo Anova e de Martín Lestido dos Supermercados Freud, os dous ciclistas que se estaban xogando o título elite galego. A vitoria na carreira que se ia decidir entre Pedro Merino e Willem Jacobus na liña de meta de Pontevedra. O triunfo o sprint moi axustado para Pedro Merino dos Supermercados Freud, e moi atentos o grupo perseguidor, os corredores que marchan segundo e terceiro, porque aí nese instante xúntanse Aser Estévez e Martín Lestido que acusa a Aser Estévez de tiralo. A carreira que continúa e o corredor do Cortizo Anova en a liña de meta vai ocupar a terceira posición e, polo tanto, a proclamarse campeón de Galicia Elite, dándolle explicacións do acontecido ao seu director, a Suso Blanco Villar. O guardés Aser Estévez, que subiría ao podio da carreira na terceira posición. Na primeira, Pedro Merino, na segunda, Willem Jacobus. Podio sub-23, con Martín Bouzas dos Supermercados Freud por diante de Regueiro e de Cristian Mota. Íbamos aí un grupiño xa desde o principio da excusa, empezouse xa a aumentar o ritmo e foron caendo ciclistas tras ciclistas. E nada, que rematamos un grupiño, arrancou do meu equipo Martín Lestido, que iba pola vitoria do malló de élite. Deixámoslo ir e nada, despois quedamos 4 corredores. Eu, Alejandro Regueiro do meu equipo e máis Cristian Mota, que luchábamos polo malló de sub-23, e máis Luis Mariño. E nada, fomos ataque tras ataque, eu e Regueiro contra Cristian Mota, pero nada, non conseguíamos deixalo atrás, e ao final decideuse aquí na reta de meta. E no podio elite, Aser Estévez con Mariño do Cambre Renault Caeiro, e ainda que aí está Martín Lestido, terceiro sería Iván Vidal. Bueno, pois a carreira de hoxe a verdade que foi moi bonita, ¿no? A verdade que foi un espectáculo porque tanto pola dureza como pola participación, ¿no? Foi un ritmo de carreira moi alto, fíxose unha escapada na máis de saída, e bueno, a verdade que tratamos iso, de meter xente para ter a carreira controlada, pero bueno, estaba claro que o xuiz da carreira iba a ser a excusa, como si foi. Tratamos de remontar un pouquiño, pero bueno, xa iban eses dous por diante escapados, que ao final chegaron a meta, traballamos por detrás para pillar, pero bueno, non hubo sorte, pero por lo menos conseguimos o campeonato regional. Además, dos dous novos campións de Galicia, Estévez e Bouzas, despedimos este resumo. Moitas gracias pola súa atención. Ata vindeiras citas co ciclismo galego.